no punto máis occidental da vella Europa existe unha terra fogar dunha cultura común, unha euroregión que comprende a actual Galiza e o norte de Portugal. A cultura mantén unha visión global propia coa raíces na prehistoria, a fonte da cal brota a súa riqueza material e espiritual. Este xeito de vida común maniféstase na lingua cunha orixe común. O remo non son moito bom. Nun mundo cheo de variadas e excelentes feiras e mercados. Nun xeito de falar que mesmo hoxe conserva moitas semellanzas fonéticas. Un día foi lá un señor ler unha... E uns aparecían aquí en Moledo, outros en Ancla, outros en... Hai cantigas e danzas con claras similitudes, presentándose cunhas características destacables como a transgresión, a ironía e o desafío cara á adversidade. As xentes destes lugares crearon mediante as súas habilidades e xeitos de facer un rico artesanato que foi pasando de xeración en xeración. Os señores xa que traballaban un oficio e compras. A terra e o mar son referencias permanentes na cultura desta euroregión, aínda que o declive da agricultura está pondo en perigo este patrimonio. As orixes desta cultura común remontanse á prehistoria. A lingua galego-portuguesa naceu na Idade Media. En este idioma floreceu a lírica coas cantigas de amigo ou coas cantigas de escarnio e maldicer. Estas cantigas populares seguen vivas a día de hoxe nas regueifas e cantares o desafío que constituen unha demostración da música popular en perigo de extinción na Galiza, mentras que, curiosamente, goza de grande vitalidade en Portugal. As melodías e cancións populares reflicten as formas de vida destas comunidades, mentras que os traxes tradicionais mostran un refinamento especial. Todo un universo de lendas foi xurdindo ao longo de xeracións destinadas a seren compartidas nos máis diversos lugares e circunstancias. O mar é un amigo incondicional e un aliado que está presente de diferentes xeitos en diversas actividades. A sabiduría popular inventou técnicas e embarcacións de extraordinaria funcionalidade e beleza. A aplicación de coñecementos acumulados perante séculos na agricultura fixo posíbel a obtención de beneficios a partires do cultivo da terra. O medio natural permite que o gando viva ceibe, mesmo lonxe da casa. A actividade humana produciu formas artesanais e dialectos que foron transmitidos de xeración en xeración. Para que non me xa o varillo para fora. Para contar o varillo. O simbolismo asociado a diferentes aspectos maniféstase en situacións como respecto polos mortos en outros rituais vivos aínda en diferentes contextos. As festas e feiras son manifestacións nas que podemos apreciar unha expresión totalmente espontánea da cultura popular. A natureza acompaña sempre os cantares e as danzas. Valor excepcional. Esta cultura común
consérvase fiel ao seu pasado a pesares das fronteiras históricas que separan os dous territorios. Os argaceiros aproveitan as algas para crear un sistema de agricultura ecolóxica ao mesmo tempo que manteñen vivas as cantigas e as danzas que os caracterizan. Os regueifeiros ou cantores o desafío, habitualmente persoas iletradas, usan de xeito espontáneo os seus recursos de música, métrica e ritmo para crear unha disputa dialéctica entre eles. A audiencia, que é moi exixente e participativa, acolle de xeito entusiasta o talento e a argucia. Está tapada con a barriga. Vos perdona que te diga, e agora desa que conte, está debaixo da barriga porque traballo toda noite. Nesta euroregión, aínda se conserva o antigo costume das terras en man común. O valor excepcional deste tipo de propiedade comunal refórzase a través dos traballos comunitarios. No caso dos cabalos en réxime de liberdade, xúntanse de xeito coordenado para seren seleccionados e marcados. A carraxe, a valentía e o coñecemento dos animais son elementos esenciais nesta tarefa. Durante o entroido, celébranse en cada aldea esceas de maxia e ritos de fertilidade e purificación únicos. O poder pasa para a colectividade e para os enmascarados anónimos que crean a súa propia atmósfera con danzas rituais e a través do simbolismo das vestimentas tradicionais. Perante estes días, as persoas xulgan mediante versos satíricos as autoridades que os trataron mal ao longo do ano. Perigo de extinción. O perigo de extinción, debido ás modificacións sociais, ameaza con matar diversas formas de expresión deste patrimonio. A vida rural está sendo sometida a pesadas transformacións debido á globalización. O declive da cultura tradicional, asociada ao traballo dos pescadores e agricultores, arrastra con el a perda da riqueza lingüística e de moitas lendas con eles relacionadas. O perigo de extinción, debido ás modificacións sociais, ameaza con matar diversas formas deste patrimonio. A morreceira. A nosa morreceira era mesmo. Medidas de conservación e revitalización. Os dous gobernos envoltos están a traballar para promover diversos aspectos relacionados con este patrimonio. Institucións como o Consello da Cultura Galega, a Xunta de Galiza e os Ministerios de Cultura e Agricultura do Goberno portugués teñen establecidas liñas de actuación neste senso. Varias asociacións e organizacións están tamén a desenvolver proxectos de recuperación. O traballo realizado pola Asociación Ponte nas Ondas destácase na transmisión deste patrimonio ás novas xeracións. O traballo sobre o noso patrimonio, conxuntamente coas escolas asociadas á UNESCO, constitúe un compromiso firme que sustenta e dá futuro a este proxecto. Así, as escolas serán lugares nos que floreza o coñecemento das tradicións e onde se abran novos horizontes para as novas xeracións.